a neve. A min tamén. Pódense facer tantas cousas con ela. Podemos facer a croqueta pola neve, quen se apunta? Coqueta, coqueta. Non sei, igual está un pouco fría, non? Pero como imos facer a croqueta na neve? Vaya idea. Queredes estar enfermos 3 semanas? Igual podería inventar unha máquina que faga neve no verán. Así non habería problema. Imaginádelo. Con esa caloriña e unha chea de neve coa que poder xogar. Pero coa calor derreteríase, home. Non, porque a miña neve é super resistente á calor. É super neve lista. Sí, claro. Pois sabes que? Cando esteamos no verán fresquiños estomballándonos na miña neve super resistente, ti vas a estar mirándonos coa túa tableta sabichona, aburrida, arrepentíndote de non me crer, porque non te penso invitar. Pois dame igual, non vas ter neve. Ei, que vos parece se iso o discutimos no verán e decidimos que facemos agora? Vai, o frío debeu conxelarnos as ideas. Non te preocupes, Tutu. Seguro que logo che ven algo á cabeza. Pero cal é a graza? Agora advertí. Guerra de bolas! Todos contra todos! Superlanzamento múltiple! Gran bola canón! Aí vai! Tormentas! Ei, mira! Teño! Podemos facer un boneco de neve. Que ben! Unha bola grande teremos que facer. Despois unha mediana, imoslle poñer Botóns de moitas cores para decorar. No pescozo unha bufanda orixinal. Que bonito vai quedar. Que bonito vai quedar. Sí! Neve, neve, neve a faltar. Neve, neve. Ai, que alegría dá. Neve, neve, neve a faltar. Neve, neve. Ai, que fría está. Aquí, aquí. Bonequita bonita. Iso é un boneco de neve, Nina. Sí, é moi bonito. A que ti? Pois é un pouco raro. Pero que é, Rubio? Digo polos pelos corcenoria. Non che saiu moi ben, Nina. Boneco bonito. Imos facelo noso e así aprendes como se fai, vale? Vamos. Vaites, o corpo quedounos moi ben. Agora temos que facer unha bola para a cabeza. Pois veña, tócache, que non fixeches ningunha. Tutu, axúdame a buscar unhas pedras e unhas ramiñas. Vale! Imos ver. Segundo os meus cálculos, debería ser unha bola máis pequena. Pero se xa estaba feita. Ui, vaites, sí que pesa a neve. Que rápido, Rafa. Ollos, boca, listos. Brazos instalados. Nariz, listo. Poderíamos poñerlle un chapeu, non? Vale, xa o pillei. Estupendo! Tutu, ponte á beira de Rafa, que vos fago unha foto co boneco. Apúntome! Sorriso. A ver! Ah, que chula!
será fabulosa. Imos ensinarlle a Nina. Onde se meteu? Nina! Seguro que se enfadou. Como lle dixemos que o seu boneco non estaba moi ben. Imos á súa casa. Seguro que está ali. Esperade! O boneco tiña unhas orellas rosas na cabeza. Non. Non, Tutu.